Nadie pode faltar o próximo domingo, nadie pode deixar de animar os seus amigos, amigas, os seus veciños e compañeiros a votar Bloque Nacionalista Galego. Hoxe mesmo o señor Feijóo volve a remeter contra o seu adversario, contra o que sabe que é o seu adversario, contra o BNG, e volve a facer como sempre, faltando á verdade. Eles non din unha verdade nin por equivocación. E falta a verdade cando sigue insistindo en que o Bloque Nacionalista Galego quen apoiou seica os orzamentos da crise de Zapatero, esos orzamentos da crise. Non. Quen estivo frente aos orzamentos desa crise, da crise esa do Partido Socialista, do goberno socialista, foi Jorquera, foi Olaya, foi Pérez Bouza, o que estaba apoiando. O que estaba apoiando todas e cada unha das medidas antipopulares era xustamente o Partido Popular. Era o Partido Popular. E senón é como mostra un botón, e senón porque acabarían acordando nunha semana nada menos que a reforma da Constitución para garantir que a prioridade de uns e de outros é pagar a débeda aos banqueiros e aos especuladores. Maneiras de manifestar o desagrado e o desencanto, e unha delas é quedar na casa, claro que sí, pero non é a mellor, porque iso significa darlle máis valor, máis validez aos votos, sobre todo do Partido Popular. Hai outra maneira máis importante, máis útil de manifestar o desencanto co PP e co Partido Socialista Obreiro Español, e é votar o Bloque Nacionalista Galego. Eso garante que se fale en Madrid repetidamente dos problemas e das necesidades de Galicia. Nestes últimos anos estiveron facendo así Francisco Jorquera e Olaya Fernández da Vila e Pérez Bouza no Senado. É a única garantía, a mellor garantía. E por iso vos pedimos, avalados polo traballo dos últimos anos, que o día 20 de novembro nos apoiedes. Apoiedes o Bloque Nacionalista Galego. É máis imprescindível aínda reforzar a presenza do BNG, darlle máis forza ao BNG para evitar que Galiza sexa marxinada, para evitar que Galiza sexa esquecida, para asegurar que Galiza conte que os nosos problemas sexan atendidos. Por iso vos pedimos que votedes a quen sí vos representa, a quen sí vos defende, a quen non se esquece de vos cando chega a Madrid, porque o BNG nunca se esquece de vos. O BNG e a forza do pobo galego son as mellores ferramentas para parar á dereita o 20 de novembro. Non consintamos que nin uns nin outros nos arrinquen a esperanza de ter futuro. Moito ánimo, boas noites e adiante co Bloque Nacionalista Galego. Rajoy é máis dereita, máis emperatriz Merkel, máis recortes e os veredes e, dende logo, máis banca. En definitiva, pode disfrazarse do que queira, pero votar por Rajoy é igual que votar por Botín. Votar por Rajoy é igual que votar por Botín, non hai outra, eso é así. E do que propón o señor Rajoy, que, como sabedes, promete que fará felices a todos os cidadáns se el chega presidente de goberno, devolverá a felicidade a todos, pero logo resulta que quere baixar aínda máis os impostos aos ricos e quere recortar salarios. Con Rajoy é evidente que uns van ser moito máis felices que outros. Non basta con nacer nun sitio, hai que ser dun sitio. Non basta con nacer na Galiza, hai que ser galego e galega. E hoxe que andamos en fútbol metidos,
Eu son pouco experto en fútbol, non? Pero en calquer caso sei que andamos en fútbol metidos e hai un derbi, xoga o Celta, xoga o Depor. Pois Rajoy nin do Depor nin o Celta, ele do Real Madrid, hombre, ele do Real Madrid. O di el, Polo tanto, amigas e amigos, o 20N na Galiza non hai outra. Ou votar a Rajoy, que é como votar a Botín, ou votar por Galiza, votar Bloque Nacionalista Galego. Amigos e amigas, somos o voto útil en Galiza para impedir a maioría absoluta do Partido Popular. Somos o voto útil para que o Partido Popular non poida aplicar o seu programa de dereita extrema. Porque os escanos que obteñe o BNG van ser escanos de menos para o Partido Popular. E porque só pode frear o Partido Popular quen ten a legitimidade de ter proposto continuamente políticas diferentes ás que preconiza o Partido Popular. Por iso, remato como empecéi. Anímovos a todos a facer un esforzo nesta semana que queda de campaña para que convenzades a miles e miles de galegos e galegas para que vayan a votar o vindeiro 20 de novembro co corazón e coa razón. E o BNG ten a Galiza no corazón e na cabeza, como temos no corazón e na cabeza os ideais de democracia, de traballo, de xusticia social. Por eso pídovos un último esforzo, pídovos coa razón e o corazón que votedes por Galiza, que votedes por un cambio real, que votedes pola democracia, que votedes pola xusticia social, que votedes o BNG. Ánimo e moitas grazas.